Proclamado en 2011 polos Estados membros da UNESCO e adoptado pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas en 2012 como Día Internacional de Nacións Unidas, o 13 de febreiro convertiuse no Día Mundial da Radio. A radio é un medio poderoso para celebrar a humanidade en toda a súa diversidade e constitúe unha plataforma para o discurso democrático. No plano mundial, a radio continúa a ser o medio de maior consumo. Esta capacidade única de chegar a máis ampla audiencia significa que a radio pode dar forma á experiencia de diversidade dunha sociedade, erixirse como un escenario para que todas as voces se expresen, estean representadas e sexan escoitadas. As emisoras de radio deben servir a comunidades diversas, ofrecendo unha ampla variedade de programas, puntos de vista e contidos e reflexar a diversidade de audiencias nas súas organizacións e operacións. A radio continúa a ser, pois, un dos medios de comunicación máis confiables e utilizados no mundo, segundo diferentes informes internacionais. O Día Mundial da Radio foi proclamado en 2011, pero a data sinalada foi o 13 de febreiro, aniversario da creación da Radio das Nacións Unidas en 1946. O Día Mundial da Radio é o resultado do amplo proceso de consulta no que participaron todas as partes interesadas, asociacións de radiodifusión, estacións de radio públicas, comerciais, comunitarias e internacionais, institucións, organismos, un longo, etcétera, de, un pouco de institucións, como decimos, relacionadas, comisións, ca UNESCO e con delegacións permanentes dos Estados membros, a proposta da Academia da Radio Española. O obxectivo do Día Mundial da Radio é unha oportunidade para celebrar a radio como medio. É a oportunidade para promovermos a cooperación internacional entre as propias emisoras e tamén sensibilizar o público en xeral e os medios de comunicación sobre o valor do audio de servizo público, alentar os responsables da toma de decisións a impulsar a radio libre, independente e pluralista e fortalecer tamén a creación de redes e a cooperación internacional entre emisoras. E que distingue a radio como medio? Pois a radio é un medio de comunicación de baixo custo, non só especialmente adecuado para comunidades e grupos de sociedade de difícil acceso, senón tamén tremendamente apreciado polos ointes de todo o mundo para escoitalo no automóvil, para recibir autorización sobre o clima ou deportes en tempo real, para sentirse en compañía a altas horas da noite e moito máis. A radio brinda a todos, sen importar o nivel de educación, a oportunidade de participar. Ademais, tamén é esencial en situacións de emerxencia para acceder a información confiable, mesmo hoxe en día, xa que os desastres poden afectar a infraestructura ou a electricidade, e, polo tanto, de ter outros sistemas de comunicación, como, por exemplo, o suministro de Internet. Os servizos de radio evolucionaron e actualmente estánse metamorfoseando utilizando tecnoloxías digitais. Por exemplo, volvese radio visual ou multiplataforma, ofrécense os seus programas como podcast ou créanse series de audio, brindando aos ointes unha maior liberdade na elección do momento de escoita e do dispositivo escoitado. Isto é o que decía a UNESCO, un pouco a parte para a cultura e o desenvolvemento da ONU, ese organismo que se chama UNESCO, e que un pouco expoñía este texto para rememorar o Día Internacional da Radio que se celebra todos os anos o 13 de febreiro. Hoxe, no Galiportus, falamos de nós mesmos, falamos de radio, de que foi, como é hoxe e cara onde vai. Que tal? Moi boas, eu son Germán Esteve, do Germano a Portuguesa. Estades aquí no Galiportus, nese voso espazo galaico-portugués voz a voz, e vamos tentar un pouco ver como se construe radio, que significa radio, sobre todo a radio local, desde o lado norte e sur do Miño. E arrancamos xa cun convidado que nos está agardando. Estamos saudando xa a Enrique Sanfiz, director de Radio Fene e secretario das emisoras municipais galegas. Moi boas, Enrique. Hola, que tal?
Un placer saudarte. Acabamos de escoitar un pouco este pequeno texto en alusión ao Día Mundial da Radio. Crees que a radio continúa a ser tan importante como foi? Eu creo que sí, que é un arma cargado de futuro, que ten cambios, naturalmente, debe adaptarse ao momento que estamos a vivir, pero debe converterse esa radio local de proximidade, converterse nun centro de produción de audio para facer cousas máis alá da antena, porque coa música local, cos grupos locais, coa actualidade, hai moitas posibilidades. A antena limitaba o desenvolvemento, pero o territorio podcast representa oportunidades moi importantes para a radio local. Trátase de acertar con eso, de seguir medrando, de seguir explorando espazos da audiencia e que, pois eso, con temas como inteligencia artificial, como creación sonora, como multilingüe, como o tema da música local, son moitos os temas onde é posible explorar e medrar desde unha radio local, desde unha radio de proximidade, pero para todo o mundo. Como secretario, Enrique, da Asociación de Emisoras Galegas Municipais, como ves actualmente o momento municipalista da radio? É dicir, cantas radios hai agora mesmo asociadas? Pois na actualidade en Galicia somos 25 as emisoras municipais que estamos en funcionamento. É verdad que anos atrás, desde o 2008, coa crise económica, houve tamén unha certa crise nas emisoras municipais, nos medios de comunicación radiofónico, pero nos últimos anos, desde a pandemia, estamos a asistir a unha revalorización do medio de comunicación local, do medio de proximidade, que a sociedade, tamén as autoridades e as institucións, pois toman, así como toman tamén conciencia de que do valor, por exemplo, da industria local, que moitas veces é necesario pois fomentar iniciativas industriais ou iniciativas empresariais cercanas, porque pois importar todo dende a lonxanía se ve que non é unha alternativa que poida ocupar todos os espazos sociais. No terreno da comunicación tamén, a pesar desa globalización e a pesar de que pois na actualidade recibamos múltiples medios informativos case que infinitos, a actualidade local, a actualidade de Allariz somente só a conta Radio Allariz, non hai outros medios radiofónicos ou incluso de outro tipo de medios que conten a vida en Allariz, o mesmo que se fala no bar da esquina, como conta Radio Allariz. E iso é unha gran posibilidade, e a sociedade e as institucións están tomando consciencia desa posta en valor dos medios de proximidade, en particular a raíz da pandemia, a raíz do coronavirus, onde se veu que recuperar esa cercanía pois é un gran valor no presente e no futuro. Das 25 emisoras que un pouco que representas, Enrique, podemos decir que a maioría están en Coruña e en Pontevedra, que hai un pequeno déficit en Lugo e en Ourense, de radio local. Sí, eu creo que é un pouco reflexo de outras tendencias que padece Galicia, de outras tendencias económicas e demográficas. A aprobación e as iniciativas económicas, o dinamismo concéntrase na franxa costeira, pois arredor da línea que dibuxa a autoestrada do Atlántico, por decirlo así, e Lugo e Ourense son zonas pois de menos dinamismo económico, de menos dinamismo demográfico e tamén de menos dinamismo comunicacional. Todos os concellos deberían apostar por unha radio local ou polo menos todas as comarcas, todas as cabeceiras de comarca, Enrique?
ao meu entender, esta posibilidade de contar cunha emisora municipal é unha ferramenta de comunicación de primeira magnitude, porque pois é unha maneira de fixar poboación, é unha contar. No mundo actual, o que non se conta non existe, e o que non ten presencia en medios de comunicación, pois tende a desaparecer por falecemento ou por inanición. E no caso dos concellos e das comarcas de Galicia, as que non conten con medios de comunicación propio para dinamizar esa vida asociativa, esa vida cultural, incluso esa vida económica, pois terán máis difícil progresar, fixar poboación, medrar, lograr que xente nova se instale no seu territorio. É dicir, o contar con un medio de comunicación pois é unha ferramenta de creciente importancia no mundo actual e vai seguir sendo así no futuro, segundo indican os expertos. Sí, segundo comenta a UNESCO, falamos do medio de comunicación máis usado no mundo, que prácticamente 100 anos despois continúa a resistir e a transformarse ca sociedade. O futuro vai ser a demanda, Enrique, ou o presente xa, é dicir, hai vida para a radio en directo ou a cuestión vai ir sempre dirixida ao podcast e un pouco ao consumo á carta? A radio, o audio, ten moito futuro tamén incluso por temas económicos, porque as empresas de alta tecnoloxía, de novas tecnoloxías, deronse conta que para chegar ás 8.000 millóns de persoas que vivimos na actualidade no mundo, chegar con audio é posible e sustentable económicamente. Chegar con imaxe, non. Chegaron a esa conclusión despois de moitos estudios. E por iso, pois están a apostar por fortalecer as súas distribucións en audio, as súas distribucións a través de radio ou de podcast, porque económicamente é posible e sostible facelo así. Utilizando imaxe, os cálculos económicos din que non é posible chegar a eses 8.000 millóns de cidadáns, que é o que lles interesa a estas grandes empresas xa desde o punto de vista tecnolóxico. Pero ademais desa pervivencia e dese futuro do audio, no que se respecta a radio en directo e ao podcast, eu creo que son dúas fórmulas que poden convivir e que teñen que convivir necesariamente. E que na radio local é posible que convivan, porque na radio local, como ben sabedes vos, pola vosa práctica diaria, os estudios de Radio Allariz poden servir pois de aparello tecnolóxico para que un grupo de mozos sin demasiadas preocupacións tecnolóxicas ou sin demasiada formación técnica na materia poidan gravar un podcast que logo pois difunden a través de internet e que logo pode chegar, pois se pode escoitar desde o mundo inteiro, desde calquera lugar do mundo e en calquera momento que a persona o demande. Pero iso non implica esquecer a maxia da radio tradicional. É dicir, a radio tradicional, a radio en directo, a radio pois no exterior dos estudios. Nós, por exemplo, aquí en Radio Fene fixemos hai unhas semanas un programa de radio exterior de 3 horas de duración desde o local dunha entidade cidadán. Ali falamos con un colexio que está situado ao pé dese local de entidade cidadán. Os rapazas, os profesores estiveron preparando contidos sobre as súas actividades, sobre as súas preocupacións, sobre a súa contorna, contidos que levaron a ese programa de radio en directo que estábamos emitindo pois por Radio Fene, por la emisora municipal. Tuvo un éxito de audiencia moi grande, lóxicamente na localidade,
porque pois os propios rapaces, a propia sociedade se convertiu en protagonista da radio en directo durante ese día, cousa que ese programa pois colgámoslo na rede e podes escoitar aínda a día de hoxe na páxina de radiofusión.gal tamén desde calquera parte do mundo. Pero ese día de emisión a propia contorna, a propia poboación en gran medida estivo escoitando, aproveitando, por así decirlo, esa maxia da radio en directo, da radio en frecuencia modulada, ou a radio nocturna, ou a radio informativa, cando un se ducha a primeira hora da mañá todos os días, ou a radio informativa no coche. É dicir, hai determinados aspectos, determinadas funcionalidades do medio radio que polas súas características técnicas vai pervivir aínda máis alá do podcast. A radio local debe de convertirse, segundo a miña opinión, nese centro de produción de audio que ofrece posibilidades no territorio podcast, pero ao mesmo tempo continue aproveitando as funcionalidades da radio tradicional, da radio en frecuencia modulada. Exactamente, aparte hai moitos países onde o poder da radio ainda sigue sendo, da radio en directo, da radio nacional e local, sigue sendo o único medio de desenvolvemento para as comunidades. Falas un pouco do contexto escolar en relación coa radio municipal. Como ves esa cuestión? Crees que os rapaces están máis nas redes, máis no visual, e deixan de lado os proxectos vinculados ca radio, ou hai espazo para traballar e para implicalos? A rapazada está nas redes, eso, por suposto, pero tamén se sinte interpelada polo mundo da radio. Nós temos diferentes experiencias educativas, diferentes obradoiros de podcast en colexios da contorna, daqui de Fene, de Cabanas, de Moeche, e en todos a experiencia é tremendamente gratificante ao ver como os rapaces acollen con ilusión e con un entusiasmo a experiencia da radio, a eles tamén lles chega, lles envolve a maxia da radio, e como os profesores, o profesorado, comproba a utilidade do medio radio como ferramenta pedagóxica. Eles nos din que, pois hai pouco, un profesor, Abel, do Colexio de Moeche, decíame, é que estuve toda a mañá os rapaces preparando un podcast sobre agricultura ecolóxica e ao finalizar a mañá díxome e hoxe non traballamos nada. Ou sexa, que o feito de estar a preparar un programa de radio, ou no seu caso, neste caso, un podcast, fixo que se lles pasara aos rapaces toda a mañá como se estuveran toda a mañá xogando, sin decatarse de que realmente estaban aprendendo sobre esa temática, en concreto sobre a agricultura ecolóxica, ao millor máis do que aprenderon durante todo un mes con clases tradicionais, por así decirlo. Ou sexa, que a utilidade pedagóxica do medio radio pois se comproba cada día e sorprende aos mesmos profesores e profesoras ao velo na práctica cos seus alumnos. É unha ferramenta fenomenal, está claro. Fálanos un pouquiño de Radio Fene, creada en 1984, 40 anos despois, así en retrospectiva. Enrique, como ves aqueles inicios e aquela evolución toda ata chegarmos ao momento actual? Home, Radio Fene empezou nun momento moi particular e moi concreto da localidade, porque era un momento no que a localidade, en concreto a súa actividade fundamental, a construción naval, vivía un momento moi problemático polo proceso de reconversión que se acababa de iniciar, e Radio Fene pois se convertiu nun altavoz
para esas demandas da cidadanía nun altavoz que, pois, a pesar de non lograr invertir totalmente as decisións que perxudicaban aos estaleiros na localidade e na comarca, pois si serviu de nexo de unión, de ferramenta de comunicación que foi pois moi utilizada e moi apreciada pola cidadanía da zona. Hoxe, 40 anos despois, pois creemos que nós hai unhas semanas mantuvemos unha serie de reunións coas entidades cidadáns daqui da localidade para falar de temas relacionados co desenvolvemento sustentable, con ese tema de agricultura ecolóxica e a receptividade que atopamos nesas directivas desas entidades pois foi máxima. Todas pois decidiron, nos comunicaban que participaban nesas iniciativas satisfeitas, contentas e que veían que a radio era efectivamente un instrumento de dinamización importantísimo. Hoxe pola tarde, por exemplo, acudiremos ao local dunha entidade da parroquia de Sillobre a desmontar unha exposición que impulsou a radio, que lle chamamos Descuberta Hórrea, sobre os hórreos como modelo de arquitectura tradicional na zona, como modelo de arquitectura que está a desaparecer ou a deteriorarse pola falta de uso, pero que debe de recuperarse e poñerse en valor porque o hórreo é un elemento fundamental da paisaxe galega e a paisaxe pois é unha parte moi importante da configuración da cultura dunha sociedade. Pois esa exposición que desmontamos esta tarde e que nas próximas semanas abriremos noutra entidade cidadán é unha demostración de como a radio pode dinamizar tamén, neste caso, culturalmente unha comarca. A exposición a realizamos con fotografías de hórreos dunha das parroquias de Fene e con creacións artísticas que pois rapaces e artistas recoñecidos da zona realizaron arredor do mundo do hórreo. Foi un auténtico éxito nas dúas parroquias donde xa foi exposta, porque pois de alguma maneira contribuímos a poñer en valor ese modelo arquitectónico que era o hórreo e a facer reflexionar en torno ás construcións e en torno á paisaxe da nosa comarca. Pois iniciativas como esa son moi apreciadas polo movimento cidadán, polas entidades e pola poboación en xeral. Polo tanto, a radio local continúa a ser ese elemento de dinamización, ese elemento de presencia na sociedade. E de difusión tamén da lingua, esa conexión ca lingua, non? Esa proximidade da que falas a nivel cultural e tamén lingüístico. Efectivamente, todo o mundo sabe que o galego, a lingua galega, desgraciadamente, ten pois moita menos utilización agora que hai 20 ou 30 anos, pois sin dúbida as causas son diversas e non é o noso cometido neste momento analizar esas causas, pero sin duda pois a globalización, pero tamén a política de distintas administracións que non promocionaron o suficiente o idioma propio, pois contribuíron a esta situación de que hoxe non é ningún secreto que vas á porta de calquer instituto de Galicia o que se escoita ali falar galego é escaso e é máis ben anecdótico, dependendo das zonas, pois desde non escoitalo en absoluto nas zonas urbanas a escoitalo algo menos nas zonas máis rurais, pero tamén cada vez menos unha lingua en retroceso. E frente a iso, pois é necesario poñer en práctica medidas de promoción. E nesas medidas de promoción, pois nós desde a radio local o noso grao de area vai na medida de intentar un consenso social
o máis amplo posible arredor desas medidas de promoción da lingua galega, e a experiencia nos demostra que actuando con ese obxectivo pois se poden lograr pasos adiante que sexan pequenos chanzos que se cubren de cara a ese obxectivo final de lograr que pois a lingua galega, vivir en lingua galega, que sexa posible en toda Galicia e as 24 horas do día. Pódese vivir da radio local, da radio municipal, Enrique, ou hai que contar con ela máis ben nese carácter cooperativo, asociativo, voluntario? Na radio, decía un profesor, a radio dá para comer, pero a veces non dá para cenar. Entón, nos pensamos que a radio local debe de ser un medio de comunicación digno e que, naturalmente, pois combine, por unha banda, unha certa profesionalización, porque unha certa profesionalización é imprescindible se queremos asegurar a súa continuidade no tempo, con tamén esa apertura á sociedade, esa apertura á colaboración. Nos estamos agora tamén cunha campaña para lograr máis colaboradores de Son Radiofusión, a Asociación de Amigos da Radio Local, a través da plataforma teaming.net, cunha campaña para lograr máis colaboradores, pero de momento pois xa hai máis de 80 persoas que deron ese paso e que xa se fixeron colaboradores da radio local. Moitos deles fan os seus programas semanais, quincenais ou mensuais, se chegan pola radio, outros colaboran de outro xeito, pero esa apertura á sociedade, como esa apertura ao mundo do ensino da que falábamos anteriormente, eu creo que é vital para lograr a súa pervivencia e a súa que sexa un medio de comunicación vizoso. Que lle dicimos a aquela xente que pensa, Enrique, que a radio local non se molla en certas temáticas complicadas e quédase un pouco máis no folclórico? Home, eu creo que a radio local debe estar aberta á sociedade. En ese sentido, recoller ser un espazo de diálogo, de transparencia, procurar a transparencia das institucións locais e procurar reflexar as opinións da sociedade. Un tema, por moi problemático ou espiñento que sexa, pois si na sociedade hai esa pulsión e hai esa diversidade de opinións ou de criterios, por abrirse ao debate, eu creo que non se está conculcando ningún principio democrático. Entón, a radio local debe de ser sempre ese espello social donde todas as opinións teñan o seu reflexo. E se iso se consigue, pois estaremos avanzando, facendo unha democracia máis plena e unha democracia máis participativa. Non, a radio local non debe escapar de ningún tema por problemático que pareza inicialmente. Hai un postulado, Enrique, xa vou acabando, hai un postulado desde as esquerdas, sobre todo, que piden que os medios deberían ser máis plurais. Hoxe vemos como moita parte dos medios públicos pois están como están, moi do lado da administración gobernante de turno, os medios privados pois tamén moi basculados cara á dereita, e o reparto pois falta unha pata, seguramente a pata da radio comunitaria. É dicir, crees que un 33-33-33 entre medios públicos, privados e comunitarios sería o reparto ideal para unha sociedade máis democrática, como piden, sobre todo, como se pide desde as esquerdas? Home, eu creo que é necesario reivindicar ese espazo para os medios comunitarios, porque poñer instrumentos de comunicación
a disposición da cidadanía é un ben en si mesmo, porque non é só ser consumidores, sino que para convertirse en emisores é necesario aprender unha serie de técnicas, unha serie de rutinas que só se aprende si se convierte, si hai polo menos a posibilidade de que a poboación se convirta en emisores. E esa posibilidade, prácticamente o único lugar donde se pode materializar a radio comunitaria ou a radio municipal ou a radio local. Nos grandes medios ou noutro tipo de medios de comunicación é moito máis difícil lograr esa participación cidadán aberta e libre, pois polas propias características técnicas, é dicir, a calquera se lle pode explicar ben que as colaboracións cidadáns son moito máis difíciles, por exemplo, no medio televisivo ou na prensa en papel, porque require dunha complexidade que é difícil de que eses medios se abran á sociedade para permitir, mediante unha colaboración, que os cidadáns, que a cidadanía se convierta en emisores. Esa é unha posibilidade máis factible na radio, que de feito é unha realidade nas radios locais e comunitarias, e por iso a presencia deste tipo de medios, pois eu creo que é unha necesidade social e é unha garantía dunha maior democracia, dunha maior transparencia e dunha maior participación. Non temos que ser o que en algúns expertos chamaban espectadores pataca de sofá, eses que se sentan pois no sofá da súa casa diante da televisión e quedan ali durante un espazo prolongado de tempo vendo o que lle voten. Ou debemos de favorecer, naturalmente respetando a liberdade individual de cada quen para consumir medios de comunicación como lle pete, pero favorecer a posibilidade de que tamén haxa cidadáns activos que se dediquen e que poidan configurarse en emisores e emitir a súa mensaxe tamén, non só recibir mensaxes. Este é un programa, Enrique, que vincula a relación a Galicia e Portugal. Tendes algún tipo de relación vos coa Radio Municipal do Norte Portugués? Dígocho porque dá a lixeira sensación de que ali se fixeron as cousas un pouco mellor. Non sei, que opinas? Bueno, a verdade, a realidade dos medios de comunicación locais en Portugal a descoñezo. Non coñezo, sobre todo nos últimos anos, cal é a súa realidade, non me atrevería a dar unha opinión ao respecto. Sí que nos temos algunhas iniciativas de colaboración a través de emisores municipais galegas, colabora con Ponte nas Ondas, esa experiencia pedagóxica de comunicación nas dúas beiras do Miño. A través de Radio Tui temos feito algunha experiencia de colaboración, e a través de Radio Burela facemos un programa que lle chamamos Grandes Voces do Noso Mundo, donde un rapaz que é originariamente portugués pois realiza un programa de música do mundo da área da lusofonía, un rapaz que precisamente é un exemplo de moitas das cousas que falamos alrededor destes temas, porque é un rapaz que é fillo de inmigrantes, portugueses afincados na zona de Burela, e que é invidente, que non ve. A través da utilización da radio como ferramenta pedagóxica, pois ese rapaz puido progresar no sistema educativo, puido realizando este programa de radio, e está na actualidade estudiando xornalismo en Santiago de Compostela. Ou seja, que é un exemplo de éxito pedagóxico dun profesorado no Instituto de Burela, do profesorado, pero utilizando a radio local como ferramenta
pedagóxica, un caso de éxito de integración de poboación inmigrante e de integración dunha persoa con discapacidade. E, polo tanto, é un exemplo do que estamos moi orgullosos no mundo da radio municipal. Nestes 40 anos, Enrique, cales son eses 2-3 millores momentos cos que te quedas e que lle pides ao futuro para a radio municipal? Pois para o futuro que saiba adaptarse a estas novas tecnoloxías. Eu creo que a radio ten posibilidades técnicas para adaptarse ás novas tecnoloxías e para imbricar co que é a programación ou a radio tradicional, e no que respecta aos momentos máis emotivos, pois nestes 40 anos teria que facer unha reflexión moi profunda, porque foron moitos os momentos. Pois citar un, pois ese que che comentaba hai un momento, que hai poucos meses tivemos pois nunha experiencia, nuns obradoiros de radio que impartimos no Colexio de Moeche, vendo como conectaba esa rapazada co mundo da radio, co mundo do podcast, pero tamén co da radio tradicional, e como viñan aquí os estudios de Radio Fene encantados e saían coa boca aberta de ver os estudios, os micrófonos, os antigos CDs almacenados nunha discoteca, saían pois encantados. Moi ben, Enrique, pois graciñas polo teu tempo, longa vida a Radio Fene e longa vida a radio. Enrique Sanfiz, secretario das emisoras da Asociación de Emisoras Galegas e director de Radio Fene, moitísimas grazas. Grazas a vos e longa vida tamén a Radio Allariz. Sí, señor. Unha aperta moi grande. Até a próxima. Chao, chao, Enrique. Moi ben, como estamos falando de radio local, de radio municipal e do poder comunicativo que ten a radio aínda hoxe, máis de 100 anos despois, como estamos en Radio Allariz, temos que falar co protagonista, con Carlos Fernández. Moi boas, Carlos. Moi boas, Germán. Que tal, como andamos? Todo ben. A voz de Radio Allariz desde hai canto? Bueno, a voz exactamente, non? Porque eu solo estar máis ben aí no que son os mandos técnicos, pero sí que de vez en cuando participo ou en alguna entrevista como ahora, ou, bueno, facendo algún tipo de colaboración, non? Algún programa teño feito tamén. A voz dos avisos municipais. Sí, o tema dos informativos e tal. Pois mira, eu entrei a emisora Radio Allariz data de principio dos anos 90. Estamos a falar do ano 92, daquelas había un primeiro equipo que estivo realmente na antena, creo que estivo un ano, e despois colleu, digamos, a dirección da emisora un señor que se chamaba David Moldes no ano 93, e eu entrei prácticamente nesa época, no 93, collo. O sea que xa son anos. E puiden ver efectivamente pois un pouco a evolución de Radio Allariz. Xa sabes que antes estábamos noutro local máis céntrico, na Casa da Cultura. Realmente era un piso acondicionado, pois o típico estudio así un pouco, vamos a decir, un pouco precario, non? Con caixas de ovos que facían así de absorción para o tema da acústica, e, bueno, pois con material máis peor do que temos ahora mismo, pero, bueno, tamén con mismo espírito, non? Que ten ahora mismo Radio Allariz. Ahora vamos un pouco co espírito e cos obxectivos e demais, pero falas un pouco dese cambio tecnolóxico, non? Témolo falado, aí cara 2008, 2010, cambiou un pouquiño o paradigma, todo aquilo que viña un pouco dos 80, dos 90, toda a cuestión RDSI e demais xa foi mudando, non? Sí, eu creo que a radio mudou en dous aspectos, ou polo menos é o que vexo, non? Tanto o aspecto técnico, bueno, eu estudiei imaxen e son, e claro, podoche dicir que todo o que estudiei a nivel técnico
bueno, ten similitudes porque ao final estamos falando do mesmo, pero o proceso é completamente diferente. Quero dicir, a forma que tiñamos de traballar nos anos 90 a nivel técnico era moi diferente, porque utilizábamos fontes analóxicas, non había ordenadores, ¿no? Por exemplo, grabábamos en cintas de cassette, facíamos as sintonías, as cabeceiras dos programas, pues eran con discos, ou eran, bueno, o do CD xa era un adianto impresionante, ¿no? Estou che falando de, había programas xa daquelas moi curraos, donde había unha labor técnica bastante intensa, non? Nada que ver co que hai agora, que é simplemente tú tes un ordenador e vas dando, sabes? É moi diferente, técnicamente é moi diferente, moito máis sinxelo, e ten a doble vertiente de que, claro, a nivel laboral, pues, non se precisa tanto, non? O aspecto técnico como antes, porque agora, bueno, pues a tecnoloxía che permite toda unha serie de cousas que prácticamente non necesitas coñecementos, non? Son todos acoples, todo ese tipo de cousas. Agora está todo moito máis axustado, moito máis calibrado e así, non? E despois, bueno, o tema do digital, claro, agora falar de radio, falar de podcast, non? E falar quizáis doutra mentalidade, aquelo da inmediatez, non? De que podes escoitar cualquier cousa en cualquier momento, descargala, escoitala. A min pásame cousas curiosas aquí, incluso na radio, cando veñen de vez en cuando a facer algunha práctica os rapaces do colexio, non? Veñen a facer o típico programa escolar de vez en cuando, como práctica e tal. E, bueno, unha práctica, pois, é facer unha cabeceira, unha cuña, e es comenta as cousas como, bueno, a ver, vamos a facer algo creativo, se os parece. Podemos empezar a típica cuña, a típica cabeceira con sonido analóxico dun dial, non? Escoitando un dial e tal, e claro, eles non utilizan ese vocabulario, non? Entonces é cando te das conta realmente do que mudaron os tempos. Aquelo do sonido analóxico dun dial buscando unha emisora, eso xa non está na cabeza dos rapaces. É descargar o tema digital, de darlle o dediño, de escoller o que queren, de ir ao Spotify, e ese é un pouco... De pasar, o scroll... O scroll, exactamente. Entonces, bueno, eu penso que no fondo realmente a xente que quere facer radio e que lle apetece comunicar, ao final é exactamente o mesmo, non? Podes comunicar, ao final sigues facendo, pois eso, unha labor comunicativa de facer un programa musical, un programa magazine, un programa de entrevista como o teu, e iso, pois, é o mesmo procedimento. Tens que preparar unha entrevista, chamar a persona, facer unha labor de producción, e despois o formato, pois, pode cambiar, non? O formato digital te permite colgar eso na rede, e digamos, o tema da difusión, non? É o que cambiou un pouquinho. O procedimento a hora de facer un programa de radio é o que non mudou. Non mudou. Radio Allariz nace entón nuns anos 90 cheos de proxectos e cheos de cambios no concello e na comarca. Cales pensas que son eses obxectivos desde o primeiro momento, e si despois destes anos todos, si viches ou comprobaches que Radio Allariz tivo un peso importante tamén neses cambios, en esa democratización das xentes de Allariz, un pouquiño? Eu creo que sí, o que pasa é que estamos falando de algo como moi material, non, realmente, porque, claro, cando falamos de traballar con xente e de facer, digamos, unha labor, sí, de aprendizaxe ou unha labor cultural ou simplemente alguén que teña inquedanzas, non? Como podemos calibrar iso? Pois o calibramos cando uns anos despois ves a eses colaboradores, non, que agora xa son papás e tal, e que che falan efectivamente de que aquelo serve para moito, porque foi unha experiencia, foi un aprendizaxe, e que estuveron aí. Agora os tempos mudaron un pouco. Eu sí que noto, por exemplo, no tema dos rapaces, en relación rapaces radio, por exemplo, a media de idade da xente que colabora ahora na radio, porque Radio Allariz sempre foi unha emisora dedicado ás colaboracións, non? O obxectivo fundamental era espallar o galego e que a xente poidera ter a
opción de opinar, de falar, de escoitar a música ou de divulgar a música que lles gusta, non? Ese eran un pouco os obxectivos. Hubo un boom nos anos 90. A principios dos 90, aquí na provincia de Ourense, estuche falando de que todas as vilas tiñan unha emisora de radio, cando non unha televisión, non? Iso foi a menos. Eso foi claramente a menos. De feito, eu creo non estar errado cando digo que Radio Allariz é a única emisora municipal que queda na provincia de Ourense, en toda a provincia de Ourense. Antes falouche de Radio Xunqueira, de Radio Maceda, de Radio Celanova, de Radio Xinzo, o sea, había unha asociación de emisoras municipais de Galiza que sigue existindo, pero que tiña un volumen de emisoras moito máis grande co que temos na actualidade, non? Entonces, sí que é verdade que hubo un boom que foi un pouquiño a menos, pero bueno, o feito de que a Radio Allariz siga funcionando, me parece que é tamén unha aposta municipal, o mudar a unhas instalacións novas, o entroncar eso cunha área de xuventude, pois é un intento tamén de seguir apostando dun medio de comunicación un pouco para como actividade, vamos a dicir como actividade que poida complementar o tema das redes sociais, porque hoxe as redes sociais é o novo paradigma, non? As redes sociais, entonces eu creo que o tema da radio é un exercicio de seguir fomentando un pouco esas ganas de comunicar, non? Utilizar as redes como un modo complementario, pero utilizar a radio tamén como un medio tradicional que sigue sendo o de sempre, o querer intentar promover. E en base a túa pregunta de si a radio serviu para algo, creo que sí, creo que é difícil de calibrar, pero eu vexo que sí, a xente que sigue colaborando, hai xente que sigue colaborando aquí na radio dende os anos 90, sigue o facendo, simplemente por iso a mí me parece importante seguir, non? Xente que sigue gustando o tema de comunicar, é un pouco obxectivo, non? É unha inquedanza persoal, unha querencia que teñen as persoas que probablemente non teña todo o mundo, pero a xente que quere facer algo e que quere espallar ou divulgar as súas inquedanzas, o seu coñecemento, dar a coñecer unha determinada casuística, tal, e bueno, eso se traduce aquí na emisora en que hai de todo, hai tres programas de música, programas de literatura, programas de natureza, mini espacios, programas magazine. Bueno, a media idade un poquinho máis maior, temos colaboración, pero bueno, intentamos acercar os rapaces tamén, pero é un poquinho máis complicado que antes, porque antes non tiñamos todo iso, non? Entonces éramos fillos de outros tempos, digamos, non? Pero sí, intentámoslo. Falas da música como aposta principal, hai varios programas que contan tamén co seu podcast particular, sí, que intentan achegar un pouco tamén músicas do mundo, country, e sobre todo, bueno, o tema da lusofonía, novas propostas máis actuais. Sí. Sempre hubo esa querencia pola música. Eu, por exemplo, falas de música galaico-portuguesa, pois aquí tivemos un programa moitos anos que se chamaba 262, que era un programa que falaba dos 262 millóns de personas que cantan, que fan música, pois lusófono, non? O sea, falamos de Brasil, falamos de Galiza, de Portugal. Bueno, era un programa que abordaba especificamente esa historia. E despois, pois, temos todo tipo de programas. Poderíache falar, pois, eso, por exemplo, do Carta Folk, poderíamos falar de Viaxe a Toyland, poderíamos falar de Olala, que é un programa de música francesa. O sea, aquí, digamos que o procedimento que facemos sempre un pouco o mesmo, non? A persona plantexa a súa idea, o seu programa, facemos simplemente un abordaxe, un programa piloto para coñecer un pouquiño, para coñecernos un pouco, e en cuanto temos un par de programas na saca de reserva, pois o emitimos. O sea, ese é un pouco o obxectivo da radio, sempre foi ese, non? Que lle decimos un pouco a xente que escoita os directos ven sendo xente maior, ou eso, digamos que
que bueno, que son tópicos, hai de todo, ves que está presente Radio Ariz en eu creo que hai de contorna. todo, porque na franxa, digamos, o tipo de programas que facemos e a franxa idade da xente que fai os programas, obviamente, pois hai todo tipo de audiencia, creo, non? Temos, por exemplo, un programa que vamos a retomar agora, que se chama Vivir na Ciralla, que fan persoas do fogar dos maiores, que é un magazín onde falan un pouquiño, pues, o típico magazín, programa de receitas, unha sección despois de entrevistas ou un debate, non? Pero hai xente que ten 70, 75 anos, entonces, bueno, a audiencia potencial dise tipo de... E a parte deles xa o comentan, vou recordar aos meus compañeiros que escoiten o programa que emitimos todos os martes, tal. Quero dicir que por forza temos que ter unha amplia variedade e despois, claro, son programas como moi diferentes, non? Que ese é o asunto. Porque, claro, Vivir na Ciralla... O sea, nós non temos... Podemos ter unha liña musical determinada cando non temos producción, non? Hai horas en que simplemente hai música, non? Pola noite, por exemplo. Entonces, bueno, sí, podemos ter unha liña musical así máis concreta, máis definida, con moita música galega, por exemplo. Pero despois é necesariamente diferente, non? Porque é un programa de música folk, un programa de música en francés, un programa de música soul, máis ben anglosaxón, sabes? Quer dizer que non temos un programa, por exemplo, en colaboración con Emuga, está dedicado exclusivamente a música galega. Quer dizer que non temos unha liña definida musical, non? Porque son colaboracións abertas e entonces, pues claro, tú pos Radio Ariz e che pode salir un programa de hip hop ás 5 e ás 6 un programa de folk, non? O sea, é bastante dispar nese sentido. Intentamos que haxa unha certa coherencia a veces, non? Nos contidos, nos programas, pero a veces é complicado, pero tamén é a forma que temos de darlle pulo e cabida un pouco a todas as persoas que queiran colaborar. O outro día falaba cun amigo, dicíame que iniciativas como Radio Ariz bueno, pues cubren tamén as carencias de Radio Galega e Radio Galega Música, que moitas veces non atende a diversidade, non atende a cultura propia nin a lingua. Ves que hai aí hai unha comparativa interesante, non? En canto a lingua e o poder das radios locais, cando digamos que a Radio Galega non está facendo ese traballo moitas veces. Claro, eu creo que dende Galiza é importante, non? Ter uns espazos sonoros onde se aborde, por exemplo, o tema da música en galego, non? Non só o idioma, sino a música en galego, e hai cousas propostas que son realmente moi interesantes en Galiza a nivel musical e a veces non teñen a difusión que deberían de ter. Obviamente, Radio Ariz... Digo chocarlos porque non invento. E atrás lerín un pouco como eran as estadísticas de Radio Galega Música e o 70 e pico % dos temas eran en castelán, claro. Un 18 ou 19 en galego e un pouquiño máis en inglés. É dicir, hai unha abrumadora maioría de música en castelán. Sí, moita música en castelán que, bueno, creo que nosas emisoras, digamos, públicas, ¿no? Podemos falar da Radio Galega ou das radios locais, deberíamos de ter presente tamén, non só, pero tamén deberíamos ter moi presente a promoción, digamos, da cultura que temos a nivel local e a nivel nacional, ¿no? Entonces é fundamental, eu creo que é unha labor que teñen que facer os medios de comunicación público, é promocionar e divulgar a nosa cultura, ¿no? Tanto o idioma como as propostas musicais ou artísticas en xeral. E creo que é unha labor que temos que facer nós, porque estamos tamén representando pois, unha cultura, ¿no? E a forma de darlle pulo pois é divulgar ese tipo de propostas, ¿no? Entonces, bueno, nos a única premisa a hora de facer radio aquí, que non sempre, porque sí que é verdade e últimamente o notamos moito, hai xente que está vindo a Allariz e que teñen a veces problemas ca lingua, non? Entonces, bueno, nos, por suposto, non lle dicimos que non a colaborar coa radio, pero sí que
intentamos, por exemplo, que haxa un pequeno esforzo, que as cuñas de continuidade se fagan en galego e tal, e despois se te atopas máis a gusto ou simplemente si tes dificultades co galego, pois non vamos a cortar esa posible colaboración, non? Pero sempre intentamos promocionar o galego e a cultura galega en xeral, non? E para ello temos espacios concretos que se emiten tamén a través das emisoras municipais de Galiza, non? Que conectamos. Como é a relación coa Emuga, justamente? A relación coa Emuga pues, se circunscribe a emisión conxunta dunha serie de espazos. En principio, cada emisora escolle eses espazos, non? Porque son colaboracións, digamos, que facemos conxuntamente, nos mandamos. A idea inicial é ter un canle de difusión que se chama Radiofusión, en donde tú podes colaborar, digamos, nese canle a través da produción propia, pero tamén a través de descargar unha serie de programación que facemos en conxunto, non? Como pode ser, por exemplo, un espazo que se emite aquí en Radio Ariz 2 veces ao día, de luns a vendres, e que se chama Sons de Nós, que é unha lista de música galega, non? Son 15 temas actuais de música galega que se emiten puntualmente todos os días 2 veces, como se foran os 40 principales, para entendernos, non? Pero que sirve precisamente para dar a coñecer un pouco, pois, xente que igual non ten a posibilidade de ter, digamos, unha promoción, non? A gran escala, que, sin embargo, teñen unhas propostas moi interesantes, folche de músicos locais, ese tipo de cuestións. Entonces, para promocionar eso, temos ese tipo de programas. Temos outros moitos que son moi interesantes. Por exemplo, creo que antes entrevistaches a Enrique Sancid de Radio Fene, que leva moitísimos anos con unha emisora pois, municipal, eu creo que das máis sólidas que temos aquí en Galiza, non? 40 fai este ano. 40 anos? Son moitos anos. E leva moitísimo tempo e, xa te digo, como emisora xunto con Tui, eu creo que son as emisoras máis municipais, así con a estructura máis grande, non? Con máis persoal, son grandes vilas tamén e tal. E bueno, e colaboramos pues eso, con ese tipo de programas, e descargamos por exemplo de Radio Fene unha serie de programas que son moi interesantes, como Higher Street, por exemplo, que está dedicado ao jazz americano. Bueno, está ben. E despois hai colaboradores que teñen o seu podcast que tamén utiliza estas plataformas para emitir, como por exemplo Abrete de Orellas, que é un podcast moi interesante que existe aquí en Galiza e que tamén, bueno, pues ten a súa versión radiofónica, non? O propio Galiportus, que tamén ten o seu podcast, ou Viaxe a Toiland, que é outro programa que facemos aquí en Radio Ariz, que tamén ten o seu podcast. Quer dizer que a emisora ten esa serie de colaboracións tamén externas, non? Que son producción propia, pero que tamén son cousas que se fan en Galiza en xeral, non? Exacto. Que lle decimos a aquela xente que pensa que a radio local ao final non deixa de ser a voz do amo e moitas veces exerce esa propaganda do goberno político de turno? Bueno, eu creo que eso nunca foi o caso exactamente da Radio Allariz, porque nós o que facemos é intentar ser o máis transparente posible a nivel, digamos, a nivel político, non? Nos retransmitimos os plenos íntegramente e non facemos tampouco un seguimento moi exhaustivo da información que se poda xerar a nivel político, non? Que dices, sempre pasamos un pouco tratamos a información local, obviamente, pero eu creo que o obxectivo primordial, o fundamental, é o tema das colaboracións. Ese é o grosso, digamos, do que facemos aquí na emisora. Sí que é verdade que hai veces, bueno, que e ao longo destes, pues, tamén cerca de 40 anos non, pero dende o 92 pues, estamos falando 30 anos, non? Sí que se abordou a través de magazines, a través de tertulias, non?
esta política, pero sempre o intentamos facer con contraste, con opinións, contrastando as novas, e eu sinceramente nunca tivemos presións de nada, nin tivemos ese tipo de problemas aquí. Eu creo que dende o Concello o obxectivo sempre foi utilizar a radio como a voz dun pobo, non? Que é un pouco digamos o emblema, non, que se utiliza aquí, a voz dun pobo, no senso de que o pobo é o que ten que opinar e o que ten que, digamos, facer que a radio sexa viva, non? Sabes, as entrevistas que se fan aquí en relación á corporación municipal pues son moi puntuais, non? E sempre nun contexto determinado, unha temática concreta e tal, que dice que non temos tampouco un asunto, digamos, moi unha comunicación moi política, non a temos tampouco, nunca tivemos. E o futuro, a última, como vemos? Eu creo que o futuro, tendo en conta que a radio foi e seguirá sendo un medio de comunicación, eu creo que independentemente das tecnoloxías, independentemente de que parece que vamos hacia un mundo así moi tecnolóxico, que a inteligencia artificial, eu creo que as persoas necesitamos comunicarnos e a radio é un medio de comunicación. Entonces eu vexolle futuro, vexolle todo o futuro do mundo, porque ao final sigue sendo un medio tamén moi evocador, non? Unha persona nun estudio con un técnico con moito, pues, comunicando e espallando, pues, un pouco cosas que teñen que ver ca cultura ou coas inquedanzas, non, de cada un. E iso sempre habrá alguén que queira escoitalo, co cual eu creo que ten todo o futuro do mundo, inda que, xa che digo, falamos de outros formatos, falamos de tal, falamos de formas diferentes de comunicar, falamos quizás de ritmos diferentes, pero ao final o espírito da radio sempre, eu creo que iso, e iso vai a perdurar sempre, non? Poden mudar os medios de comunicación, as plataformas e tal, pero a radio ten futuro de por sí. Moi ben, pois Carlos Fernández, por certo, a misión online ten que estar ok, está porque é a clave. Estamos traballando nelo ahora mismo con un servidor, estamos con un servidor novo e efectivamente está ao caer, probablemente estamos aí co Gusi a tope e probablemente para a vindeira semana teñamos a emisión online ou recuperaremos a emisión online para poder ofrecerlle a todos os ouvintes. Moi ben. Pois, Carlos, grazas pola túa axuda técnica sempre no Galiportus e por ser a voz e o mando e o control a referencia en Radio Arín estes 30 anos. Bueno, pois pola miña banda agradecer a todas as persoas que veñen a colaborar e a seguir mantendo ese espírito de Radio Ariz, que sempre foi o mesmo, querer comunicar e querer utilizar estas instalacións pues, para iso, para comunicar, que é o importante. O sea que moitas gracias por vir aquí e seguir vindo. Pois viva a radio e viva a voz. Ben, estamos aquí no Día Internacional da Radio falando, xa atravesamos a Raya, vamos ata Boticas, ata a zona do Támega a falarmos con Mariana Carballais, que está aí en Alto Támega FM. Moi boas, Mariana. Moito bon día. Un placer saudarte. Contanos cal é o proxecto de Alto Támega FM, canto hai que estades en antena, un pouquiño como é o vosso funcionamento. Ok, nós éramos a antiga Fórum Boticas e agora Alto Tâmega FM, também para ser mais abrangente a todo o território do Alto Tâmega, aos 6 municípios do Alto Tâmega, Boticas, Chaves, Montalegre, Ribeira de Pena, Valpaços e Vila Pouca de Aguiar. Temos todos os dias o nosso programa da manhã, que é música a gosto, são os tradicionais discos pedidos que as pessoas ainda tanto gostam nas rádios regionais.
entre as 8 e o meio-dia. Temos também passatempos, notícias atualizadas sempre aqui sobre o nosso Alto Tâmega principalmente. Fazemos os relatos dos jogos do Grupo Desportivo de Chaves, que também é importante, está na primeira divisão. Fazemos também os relatos com a nossa equipa dos relatos, com a Mariana Ribeiro, com o Márcio Pires, o Daniel Coroado. Funciona assim a nossa rádio. Todos os dias entre as 8 e o meio-dia temos os nossos discos pedidos, neste caso Música a Gosto. Temos também um programa, um espaço de cultura geral, perguntas de cultura geral para os nossos ouvintes participarem. A nossa principal intenção é que as pessoas continuem a participar na rádio. Fazemos rádio para as pessoas e a principal intenção é que as pessoas continuem a participar e continuem a estar ligadas aqui à rádio. Somos uma companhia, o nosso território está cada vez mais envelhecido e, portanto, tentamos chegar àquelas pessoas que não têm os seus familiares por perto. Temos também muitos imigrantes, portanto, tentamos chegar a essas pessoas e fazer-lhes companhia. Uhum. O pasado día 13, Mariana, foi o Día Internacional da Radio. Estamos un poquinho falando en relación á importancia deste medio de comunicación que continúa a ser o máis usado no mundo e a súa repercusión tamén na comunidade local. Como vedes que o arraigo de Alto Tâmega FM, como vedes que a vosa relación co INTE e tamén se vedes que o consumo actual é cada vez máis online, máis cara ao podcast tamén, ou continúa sendo directo importante? Nós, como eu já referi, a nossa população está cada vez mais envelhecida. A nossa região, principalmente, também estamos aqui no interior norte, portanto, é importante cada vez mais a rádio chegar às pessoas e fazer companhia às pessoas. Temos também muitos imigrantes, daí termos também muitos ouvintes online, não só as pessoas que nos ouvem através do FM diariamente, mas também aquelas pessoas, aqui em Boticas há muitos imigrantes, em toda a nossa região, aliás, mas também aqui em Boticas há muitos imigrantes. Portanto, temos muita gente também a ouvir-nos através do nosso site online. Somos uma companhia mesmo para aquelas pessoas que estão no estrangeiro e que todos os dias nos dizem que estão mais próximas da região e do território porque ouvem a nossa rádio, ouvem a nossa língua e, portanto, somos cada vez mais uma companhia. Notamos também isso no online, temos cada vez mais ouvintes a ouvir-nos através do online também. Uhum. Como é o momento da Radio Municipal no norte de Portugal, Mariana? Cantas radios máis ou menos hai? Tendes algún tipo de asociación entre vós? Colaboracións? Como ves o momento da radio local, da radio municipal, despois de tantos anos, de tantas décadas xa de traballo? Nós estamos agora também a tentar fazer algo diferente sobre a nossa região, precisamente por sermos uma rádio local e uma rádio da região. Nós não queremos competir com rádios nacionais, não é essa a nossa intenção. E mesmo aqui na nossa região, aquilo que nós estamos a tentar fazer neste momento é tentar trazer cada vez mais as pessoas e as associações, por exemplo, neste caso, aqui à nossa rádio. Nós temos um programa, é o nosso Espaço Cultura, com a Mariana Ribeiro, é jornalista, e ela todas as semanas, às quartas-feiras, traz uma associação local da região, seja qualquer concelho do Alto Tâmega, traz uma associação à rádio, fala sobre o trabalho, fala sobre a importância do trabalho, seja uma associação cultural, desportiva, recreativa, seja o que for, e estamos a tentar também divulgar o trabalho dessas associações, que também é importante para dinamizar aqui o nosso Alto Tâmega, e nós estamos também a tentar trazer essas associações aqui à rádio, que é para as pessoas conhecerem as associações, o trabalho, e nós também para divulgarmos, porque também é um bocadinho importante e também é esse o nosso objetivo e é isso que se pretende. Uhum. E non sei tamén a relación que hai da radio municipalista tamén coa radio escolar. Non sei se tendes algún proxectiño con algún colexio, con algunha escola, tamén que, bueno, un poquinho aí en parcería, non? Para facer radio escolar. Nós não temos nenhuma parceria. O que nós tentamos é estar presentes, por exemplo, no Dia da Criança, quando há alguma comemoração. Vai acontecer agora o Dia da Árvore também em março. E nós tentamos estar nessas atividades, falar com as crianças. Temos feito sempre programas em direto do Dia da Criança, falar com as crianças, mostrar-lhes a importância da rádio
também para tentarmos criar aquele bichinho, porque somos cada vez menos, e então criar esse bichinho desde já nas crianças aqui da nossa região, para mais tarde, quando nós sairmos, temos também quem fique por cá a fazer o trabalho. Portanto, estamos a tentar também fazer isso mesmo. Hai 20, 30 anos, Mariana, comentamos sempre por aquí, por Allariz, pola radio local de Ourense, na Galiza, que os rapaces, as crianzas que participaban moito máis xa na adolescencia da radio municipal, nos programas de radio, agora que están un pouco máis orientados ás redes. Como podemos facer que as crianzas, que os rapaces que se involucren un pouco máis nos proxectos de radio municipal máis alá das redes? Nós temos também que pensar que temos que fazer rádio para todas as pessoas. Como disse, apesar do nosso território ser cada vez mais envelhecido, aqui na nossa rádio, na Alto Tâmega FM, nós estamos também a tentar dinamizar, ou seja, a fazer programas, mesmo a nossa música, a passar música que seja mais identificativa com pessoas mais jovens, para conseguirmos chegar a outro público. É difícil, porque também os jovens estão cada vez mais ligados às redes sociais e se calhar um bocadinho mais desligados do resto do mundo, do resto das coisas. E é muito fácil para os jovens acederem a ouvirem música através de outras plataformas e não usam tanto a rádio neste momento. Nós estamos a tentar fazer esse trabalho, a dinamizar, a fazer programas que vão mais de encontro a idades mais jovens, a nossa música também a ir de encontro a idades mais jovens. Temos o nosso espaço de desporto, também precisamente para isso, para que cada vez mais as pessoas fiquem ligadas à rádio, e estamos a tentar dinamizar. É um trabalho difícil, como disse, a nossa região é muito envelhecida, então é um trabalho que tem que ser feito ao longo do tempo e com a nossa programação. As nossas redes sociais nós também tentamos dinamizar, tentamos criar sempre conteúdo para as pessoas participarem, para os mais jovens participarem, para interagirem connosco, mas é um trabalho que tem que ser feito com tempo e programado, que é para tentarmos chegar também ao conteúdo que esses jovens consomem neste momento. Eles gostam de podcasts, e isso é muito fácil encontrar em outras plataformas, mas nós estamos a tentar cada vez mais mudar também para trazermos os jovens para a rádio. É um trabalho que tem que ser feito ao longo do tempo, é verdade. Pode-se vivir da radio, Mariana, ou continúa, sobre todo a radio municipal, tende ese carácter cooperativo, asociativo, traballando con colaboradores? Sim, nós temos neste momento aqui na rádio, na Alto Tâmega FM, eu também sou jovem e sei o que é que os jovens pretendem, e nós tentamos perceber o que é que as pessoas querem consumir na rádio, para além da música. Daí o nosso objetivo de estarmos sempre em cooperação com as associações e com os serviços disponíveis aqui no Alto Tâmega, também para dinamizarmos e para trazermos mais novidades, para as pessoas terem informação através da rádio também, e não terem necessidade de andarem só à procura em outras plataformas, mas poderem ouvir a rádio, ouvir a música e estarem atualizadas sobre a nossa região também. Quero te dicir, Mariana, se pode viver da radio, se hai no plantel, se hai varias persoas traballando aí en Alto Tâmega ou cobrando, vivindo da radio. Sim, pelo menos na nossa rádio nós temos uma equipa, temos a equipa dos relatos, sou eu, temos também uma pessoa dedicada mais à parte publicitária, dos spots, do marketing. É possível, sim, é possível, mas é um trabalho que tem de ser feito, é um trabalho difícil, é o que eu digo, temos mesmo de dinamizar a rádio porque temos que criar conteúdo e temos que oferecer aquilo que as pessoas querem para depois conseguirmos também nós viver da rádio e a rádio sobreviver com os patrocínios, com as publicidades, porque é disso que vive uma rádio, não é? Claro. Que lle dis á xente, Mariana, que pensa que a radio local non entra en tópicos, en temáticas complicadas, que vai un pouco máis ao folclórico? Eu acho que eu percebo essa ideia, mas nós cada vez mais debatemos assuntos importantes aqui na nossa rádio, tentamos trazer comemorações, tentamos trazer temas e tópicos importantes e é um trabalho que estamos a fazer e é um trabalho importante e nós estamos a tentar fazê-lo. É óbvio que temos que saber que temos que chegar a todas as pessoas, ou seja,
há um tema e nós temos que ter ambos os lados, temos que ter ambas as opiniões, temos que ter os dois lados da história, digamos assim, sempre, e não nos podemos cingir apenas àquilo que... aliás, nós não podemos ter opinião, nós podemos passar as opiniões, as várias opiniões sobre um tópico mais discutido, ou que não seja tão consensual entre as pessoas, dar as duas opiniões, dar as duas versões, dar sempre os dois lados da história, para as pessoas também tentarem perceber que nós fazemos isso e que é essa a nossa intenção. Hai moita xente que, bueno, diante desta época de manipulación por parte do poder político, reclama que os medios deberían ser públicos, privados e tamén comunitarios, é dicir, tiña que haber un reparto un pouco máis equilibrado entre medios públicos, privados e, sobre todo, comunitarios. Que opinas? Que opinas a respecto disto? Qual é a minha opinião? Eu não sei se responder a isso será uma boa forma de dar a minha opinião. Não sei até que ponto é que a minha opinião pode ser dada, visto que eu tenho que ser neutra, não é? Digamos assim. Mas a minha opinião é que realmente nós tentamos chegar a todo lado e tentamos levar todo o conteúdo. Ou seja, por exemplo, agora nas eleições nós somos neutros, nós não temos um partido, não temos um apoio. O que nós tentamos é passar informação às pessoas, aquelas informações mais essenciais e mais importantes, é aquelas que nós tentamos passar às pessoas. Nós, como eu neste caso, como locutora de rádio, aquilo que tento fazer é passar a informação às pessoas. O resto, as pessoas que têm a sua opinião e aquilo que fazem com a informação que nós passamos já é da responsabilidade de cada um. E a relación ca radio local do lado galego? Tendes algún tipo de relación? Estades en contacto con algunha das radios municipais galegas? Tendes feito algunha cousiña? Não, para já não temos nada. Nós também, o nosso projeto é assim, esta rádio era a Rádio Fórum Boticas. Agora, há coisa de 2 anos é que mudou para Alto Tâmega FM, é o tempo que eu estou aqui na rádio, também a nova direção, portanto nós estamos agora ainda a construir, digamos assim, o nosso projeto. Sí, cal é o mellor momento que tú recordas, Mariana, destes 2 anos ou de todo o tempo no que levas traballado aí na radio municipal? Cal é ese momento, eses momentos que dis mereceu a pena traballar na radio só por isto? Muito sinceramente não sei se é o momento. Há vários momentos bons que já passei aqui na rádio ao longo destes 2 anos, mas eu acredito que de forma geral aquilo que me faz acordar todos os dias e vir para aqui e tentar dar o meu melhor, mostrar a minha alegria, a minha boa disposição e também tentar passar isso para os nossos ouvintes, são precisamente eles, são os nossos ouvintes. É chegar ao fim do dia, receber aquelas mensagens a dizer que somos a companhia, obrigada por este dia, obrigada pela companhia, obrigada pela alegria que transmites. São essas mensagens que fazem realmente continuar e que dão vontade de continuar a fazer mais e melhor pelas pessoas. Eu acho que o grande aspecto positivo realmente de trabalhar em rádio é o contacto com as pessoas. Eu costumo dizer que nós aqui na rádio já não somos só locutora e ouvinte, somos uma família, somos também a família da rádio, temos a nossa família em casa e depois temos a família da rádio, que é também aquelas pessoas com quem falamos todos os dias, que participam todos os dias nos nossos programas, que nos fazem companhia, que nos enviam mensagens e que estão sempre a ouvir-nos. E a última, Mariana, como ves o futuro? Vai continuar a radio sendo ese medio de comunicación próximo, tan querido, que vai continuar facendo esa compañía? Por onde van ir as cousas? É dicir, por onde pensas que vai ir o futuro da radio e da radio local municipal? Eu acredito sinceramente que, apesar de ser um tempo difícil, eu acredito que a rádio vai continuar a ser um meio de comunicação importante. Não só pela informação que passa às pessoas, mas essencialmente pela companhia que faz. Nós precisamos estar perto das pessoas, principalmente das pessoas aqui no nosso Alto Tâmega, da nossa população mais envelhecida, ou dos nossos imigrantes que estão fora, que estão no estrangeiro e que muitas vezes a língua que ouvem, o português que ouvem é através da nossa rádio, ou ouvir-nos através do nosso site online,
Portanto, eu acredito que continua a ser importante, que vai continuar a ser importante o trabalho feito pelas rádios locais, de estarem próximas das pessoas, de passarem informação às pessoas e, essencialmente, de fazerem companhia às pessoas que estão mais isoladas aqui no interior. Pois, Mariana Carballais, obrigadísimo polo teu tempo, por ese traballo en Alto Támega FM, e moita forza nos proxectos futuros, e ata a próxima. Muito obrigada, até à próxima. Chao, chao. Moi ben, e ata aquí este programa sobre o Día Internacional da Radio, ata aquí estas entrevistas que esperamos que foran do voso agrado. Estivemos con Radio Fene, estivemos con Radio Alto Támega, falamos tamén con Carlos, o técnico, o mítico de aquí de Radio Lleriz. Ata aquí este episodio, como decimos, en conmemoración do Día Internacional da Radio. Imos ir acabando. Recordadevos, como sempre, estamos en iVoox, Spotify, en Podgalego. Tamén en breve estaremos en YouTube. Seguídenos nas redes, en Facebook, en Twitter, en Instagram. Como sempre, foi un placer. Graciñas por todo. Estamos no correo, tamén calquera cousiña, galiportus@gmail.com. Hoxe deixámosvos, como non podía ser de outra maneira, cunha versión moi particular daquel mítico Radio Gaga de Queen, entonado polo Real Colegio Loreto, con esas voces fantásticas do coro. Con esta versión do Radio Gaga, por moitos anos máis, de radio, sexa cal sexa o formato. Viva a radio, longa vida a radio. Un saúdo, até o próximo Galiportus. Chao, chao.